contarei que eu cando era unha nena gustaba xogar a fútbol. Moitísimo, moitísimo. Xogar a fútbol, xogar os deportes, era casi levándome ben cos nenos. E chegou un momento en que os nenos, pois, non sei que, non xogas ao fútbol. E as nenas tampouco querían, porque non sei que, porque eres como un niño. Así pasou. Claro, non vedes ese que un pouco se discriminan as nenas que teñen eses comportamentos que se supón que son dos nenos. Por exemplo, a vista de que os deportes, a gran maioría dos deportes, coñecedes ídolos femininos de deporte? Non hai. Hai mulleres moi boas, por exemplo, en España hai mulleres moi boas que xogan ao fútbol e non poden vivir diso porque aquí non lles damos importancia. Entón, sí que eu penso que se reflicte na sociedade, que isto pasa, esa discriminación por ser un pouco como un quere ser. Aquí temos aquí a Ana, que nadadora profesional, que nos podría dar alguna data sobre isto. Ti notas alguna, non sei que... Non, é que natación é diferente, porque xa tratanos todos por igual, da igual que se nenas e nenas. Claro, eso que en baloncesto, en fútbol normalmente se discrimina máis, se nos juegan menos e tal, pero en baloncesto es máis, es todo un pouco máis mezclado. Juegan máis niños e... Yo juego al baloncesto y tengo un entrenador, es decir, que el masculino es más intenso que el femenino. Nos estamos nun equipo de baloncesto e sí que... Pero, a ver, no baloncesto sí, pero ti ves agora os mundiais e non saen as mulleres xogando, saen homes. Entón, iso é que non é igualdade. Pero hai mundiales de hombres, baloncesto, fútbol... Pero que saen na televisión. As mulleres non. No, por eso, sobre todo se ven más los hombres. Sí, sí. E os homens salen nas marcas de televisión famosas e as mulleres non. Nun grupo de gimnasia rítmica hai un neno que é pequeno, nunca tivo problema, pero agora que xa van crecendo só é un neno todo o grupo. Xa le empezan a chamar maricón e así xa o problema. Eu outra nena antes que iba a gimnasia rítmica e deixou porque chamaba maricón e deixou. Claro, non é un susto, porque ao fin e ao cabo son neno. A ver, tamén é certo que para as mulleres parece que a cousas tamén se está vendo un pouco, porque nós agora podemos facer moitos deportes que sempre estiveron vedados para nós. Podemos facer todos os deportes de equipo, hai loita feminina. En cambio, os nenos non poden facer natación sincronizada, os homens non poden facer gimnasia rítmica. Entón, sí que se nota que, nese sentido... Por poder, poden. Pero non se deixan facer equipos. E incluso un neno, vi un neno que falaban de un neno que era moi bo, non lle deixaban competir. Porque, claro, decían, non pode competir con nenas, na mesma nivel cos nenas. Porque neno. Pero aparte, o neno non podía competir contra outros nenos porque non había nenos con que competir. Entón, sí que parece que os homes tedes máis problemas para poder pasar ao campo feminino, ao campo que se supón feminino. Parece que poden máis restriccións. Por que credes que é isto? Por que pensades que as mulleres agora podemos a conquistar un pouco as cousas dos homes, pero os homes siguen estando relegados das cousas das mulleres? Porque sempre se supuxo que as mulleres eran inferiores, entón como nós intentamos subir, eles se creen que aí están ben, entón non intentan. Claro, un home que de repente se comeza a vestir, pois teña xestos femininos así, é un maricón e todo o mundo, maricón, porque está devaluándose. Xa, está dando un rango inferior. En cambio, unha muller que quizás sexa un poquito máis forte, máis segura de si mesma, con rasgos así un pouco máis masculinos, que lle chaman, es como un home, quizá non lle importa tanto, porque están subindo de nivel. Claro, porque, a ver, que cousas son típicas dos homes? Normalmente lo más típico para distinguir al hombre de la mujer es la corpulencia física. A forza. Vale. Que máis a seguridade en si mesmos, os homes parece que se desen máis seguros. Y también dicen, vamos, lo mítico de, bueno, en lo que concierne a los, vamos, como son de hombres y mujeres, ¿no? Somos brutos y somos al estilo... Las mujeres, por ejemplo, gustan películas románticas, dicen, y los hombres de explosiones y violencia. Claro, se diferencian de que los hombres son máis insensibles, quizás, Sí. ¿no? E claro, que unha... Es igual que en Fórmula 1, por ejemplo. Siempre están diciendo que los hombres conducen mejor que las mujeres porque dicen que tienen más confianza. Y yo nunca vi un deporte que de motor, Fórmula 1, motos, coches de carreras, camiones
mujer. Pues sí, sí que hay. Sí que hay, pero tiene mucha menos repercusión, sí, porque yo sé que antes había, creo que en Fórmula 1 competía una mujer, y sé que en Fórmula 3 una ganadora es mujer, creo que competía contra hombres. Lo que pasa es que en las televisiones, en los medios le dan mucha más repercusión al hombre que a la mujer. Por eso, en Fórmula 1 se retransmiten así hasta todo y no hay ninguna mujer. Siento un pouco que... Y aí, en teoría, puede ser un deporte mixto. Sí, porque aí non interveno a forza física, non? Soy... Claro, chama atención que son deporte non que non influe a física, senón que todo psicolóxico de coche todo corre así. Entón, podemos dicir que os homens están relacionados, que as características dos homens están máis valoradas nas nosas sociedades. Mentes que as características das mulleres sean sensibles, que se supone que son sensibles, sean débiles, isto está menos valorado, e quizáis iso é o que fai que os homens se collen características das mulleres perden o valor que teñen. Eu que leo respecto ás películas é que eso non é que a vertido pequeno xa te dan un rol, digamos. Se non xogas coas monecas estas que te regala todo o mundo, é xa raro. Entón xa a sociedade que está a facer é cambiarte un pouco, non te deixan elegir tanto pequeno. Sí, claro. Xa levas ti o papel, pero tanto logo as películas xa non tens moito sentido de elegir, o sea, xa che gustan porque é o que tens que facer, digamos. Porque os pais ya desde pequeño ya regalanche, si es una nena, vamos a regalarle bonecas, o un balón de fútbol, es un neno, cosas así, entonces ya es como los padres te ponen una dedicación. Claro. Os pais, os anuncios na televisión, ti un anuncio que dunha boneca, nunca ves a un neno xogar con ela, sempre é unha nena. E dun balón de fútbol, un neno. A miña prima de pequena jugaba con manecos de nenos. Unhas amigas o viron e dicen é un macholo. E agora a nena está traumatizada e dice non podo xogar cos manecos porque as nenas me dicen que é un macholo. Que antes no patinaje artístico e subexeo e demais casi non había homes, ou non había. E agora hai máis inclusión. Hai categorías mixtas, hai de homens e mulleres tamén. Sí. Agora tamén están máis mixtos, deportes máis... Como, por exemplo, nos xogos da Nintendo, nos xogos de cociñar, por exemplo, onde nenas cociña para a tua nai, a ver se le gusta a comida, como xogos de cociña para o home, cociña, sorprende o chef, gaña puntos, gaña premios e trofeos. Os de nenas sempre son para cores rosas, como din de nenas, para cociñar para a tua nai e que lle guste. Os homes sempre para o chef, sempre din, por exemplo, que a cociña é para as nenas, pero na televisión, a Liñano, por exemplo, cociña é tan tranquilo que non lle din nada. Quizás porque tamén, cando un home cociña, non só cociña para casa, senón que o home aínda chega máis arriba, porque a ser home conquista a cumbre de todo, está relacionado sempre co poder, incluso co poder da cociña, que é algo que sempre estivo noso, pero como un home non cocinará nun comedor, pero sí que será un restaurante, que é un restaurante moi prestixioso, sí que é certo. Eu foi tempo facía patinaxe artístico. Éramos os nenos no grupo nada máis. O demais era todo nenas e as nenas fascinábanos. É un caso moi raro, pero as mismas nenas que sentense inferiores masinan aos nenos por estar no mesmo grupo. E por que dices eso? Porque, por exemplo, a hora de facer movimentos máis complicados, os dous nenos éramos os mellores do grupo, sinceramente. Pois todas as nenas creían que eran mellores, sentíanse superiores e decían que non, que éramos... E non éramos capaces de facer nada. Que eres superiores a eles. E por que crees que ocurría iso? Porque... Pode ser que as nenas creen grupos máis pechados justamente para loitar con esa, quizáis, que os nenos as boten das súas cousas, se defendan botándoos a vos, das que creen que son súas. Pode ser esta dualidade, non? De que se vos nos botades a nos botamos a vos.
entendes? Que digan, este é o noso territorio e non queremos que ti o conquistes, porque noso é aquí onde podemos ser nos mesmas. Que é injusto, porque claro, ti tens todo o mundo a facer más espionaxe se te gusta. Claro.